Ai, Dios mío! Moi bons días, familia! Aí estou eu, o pincha da cociña, o DJ dos forniños, o mítico que mestura canción, música, bon humor e moitos ingredientes. Imos para o veña que temos un día cargado de emocións e cargado, pois, e evidentemente, de moitísima cousa rica. E xa veredes, hoxe sí, co meu lema, 4 ingredientes e nada máis. Porque moitas veces digo 4, como digo outro, e non é, hai moitísimos máis. Pero bueno, hoxe mirade, con que pouca cousa imos facer unha receita rica, saborida, que nin patata, nin arroz, que ben podería valer, pero un pouquiño de pan despois para mollar, xa verás como vai entrar. Por aquí, un chisco de viño tinto. Temos tamén tomate, temos tamén uns allos, temos uns chiles, unhas cayenas secas, un pouco de cabeceiro de cocho, temos por aquí tamén unhas ceboliñas e pementos verdes. Todo para que? Para facer cabeceiro de lomo en fritada de tomate e pemento. Lidia, como está, pois ó? Que marcha traes hoxe? Ui, non sabes, tipo, eu na miña vida quixen ser ou cantante ou músico, pero tocoume cociñeiro, pero en serio. Ah, pensaba que era, ibas a decir DJ. No, DJ non, home, DJ, sabes o que... iba a meter cos DJs, paso, non escoitache de la dicir o que non sabe facer outra cousa metes a DJ, pero non é verdad, porque hai DJs que son increíbles tamén. Hai xente que se mete a cociña. Pero eu son, hai xente que se mete a cociña e xente incluso que intenta ser nutricionista, pero de todas formas, o que pasa é o seguinte, que eu encántame o Big Box. O tema do... Beatbox. Non, Big Box. Eu son grande e teño caixas. Caixa, unha boa caixa e tal. Big Box. Por eso, mira... Facía moitas veces eso na casa. E a miña irmá pequena, moitas veces escoitaba e dicía: a ver, Sandriña, cala un pouco e escoítame. Que ela, como era pequena, máis dicía: que ben o fas? Moito molan os irmãos pequenos. Ah, sí, porque eres un referente, mirante así como... En serio. Sí. Eu, claro, son o irmán maior, somos dous na casa. Eu tamén. Vale, ti tamén, eres a maior? Vale, mira, eso non sabía. Pois é unha cousa que moitas veces recordo agora con Anelo, porque é verdad que agora a miña irmá dipe onde vas, flipao, chámame flipao. Pero antes era como, acórdome que metía coñas e todo, ela todo o cría, vale? Eu facía a mítica de, tô me encontrando mal, e veña, tal, a pobre rapaza levaba un disgusto. E por que facías eso? Levaba un... Eu que sei, porque mola Cal era facer a estas gracia? cousas. Dime que non, a ver, ti que estás a mirar aí, a ver, non te rías ti tamén. Ti que eres irmão maior, dime que non fixeches falcatruadas cos pequenos. Fixeche, sí, fixeche. Pero nós aquí, o que facemos hoxe é un pouquichiño de cociña de verdad, de cociña tradicional, de cociña do estache bo. E o que imos facer de primeiras xa é coller un chisquiño de auga, porque imos a empezar a meter os tomates e escaldalos. Sabes o que imos facer hoxe, Lidia? Fritada de pementos verdes con tomate e imos tamén rustrir un cabeceiro de lomo que xa verás como mola. Dádeme un segundo que mete un pouco de auga. A auga podría estar quente, pero, bueno, non pasa nada. Ferve de contado nesta cociña que xa verás como tal. Veña, aí che vai. Empezamos desta maneira. Cando empeza a ferver, botamos os tomates e facemos tal. Sabes por qué? Porque non están moi fáciles de pelar hoxe co pelador. Hai algo un pouco maduro demais, igual se te escachufa. Vale, e o que imos facer é o seguinte. Primeiro, vamos a intentar facer unha receita cun pouco de sentido común. Neste caso, vou empregar a grasa do cabeceiro de lomo, que é a parte máis de arriba, case ao lado da agulla, e que ten bastante porcentaxe graxo, inda que non é grasa total, vale? Pero que é moi bonitiña. Por exemplo, este tipo de graxiña que se saca fácil, sí que ya quito, pero o seguinte xa non. Quero que esa grasa a outra teña perfectamente. Polo tanto, iso vai quedar así, e imos facer uns taquiños para ir fritindo, xa verás. Por aquí esta e por aquí esta. Aí, veña, cazolas para todo o mundo. O que vou facer aquí, de primeiras, é darlle unha rustrida á carne.
E esa carne vaime dar un rastroxiño, vale? Vaime dar como un pouco de sabor. Ese sabor vai ser no que faga os pementos máis os tomates. Sempre vamos a fritir un pouco máis os pementos que os tomates. A mítica fritada que moitas veces faise tamén co bonito ou con tal, é unha elaboración que a min gustame bastante. Aceitiño, chup, pouco a pouco, unhas verduras, sempre pemento, despois a partir de aí podemos xogar con todo, e un pouco de picante se queremos. E ca carne o que imos facer é o seguinte, é darlle esa pequena rustrida para despois botarlle o pemento aí con eses sabores e aquí a cebola. Así que o que imos facer xa de primeira é cortar a carne. Vale, carne, xa sei que non eres moi carnívora, vale? Non, pero bueno, tamén sei que o que che botan no plato, cómelo prácticamente, non? Sí. Vale, Son pois agradecida con que me fai de comer. Eso tamén é interesante. E dime ti, cando Que fas últimamente fame de comer, claro, ahora. Bueno, últimamente sí, cociño pero cando chegas á casa, tes que cociñar igual. Non sempre. Últimamente cociñame moito. Sí. Estou en plan, sí. Adícome a outras cousas. Pero sempre hai, a min gustame saber os gustos. Cando cociñas, non che gusta carne, ou non che gusta tanto, pero cociñas carne algunha vez, non? Sí. Vale. Mais pavo e polo. Vale, cando cociñas carne, pavo, dime unha receita que che guste tal. Un día teño que facer unha receita que digas ti. Como fas ti, por exemplo, o pavo ou o polo? O pavo gústanme os contramuslos. Un pouco máis graxos tamén, sí que teñen tal, pero... Guisadiños, na olla express, sobre todo, porque teño pouco tempo, así con verduras, ou con patacos, con arroz, co que teño. Escoitade que é interesante o da olla express, porque moitas veces a xente guisa na olla express e cando lle colle o xeito, hai xente que fai uns guisos moi ricos. Tens que convidarme un día, Sí, pero bueno. Non, aí non perdoo, Pero dame medo convidarte, porque has de estar quitándolle pegas a todo. Pero eu son moi de bon dente, en serio, moi de bon dente. Eso sí, tamén sou bastante trapalleiro, como non me guste algo, digo cho, Pois eso que estou dicindo. Digo cho, É o que estaba aí. sen problema ningún, pero bueno, igual, pero ti tamén, neste caso tamén tes lingua, que cando non lle gusta unha cousa, digo, que pasa que a verdade é que eu creo que é unha rapaza que lle gusta comer e que lle gusta prácticamente de todo, porque eu por agora non tiven queixa. Eu escoita. Probo de todo. Eu estou aberto a todo tamén. Bueno, que probar realmente nesta vida, se non probas, non podes dicir que non che gusta, Exactamente. A casa, probamos e despois tal. Outro día facía unha receita na casa, empregaba algún alimento e tal, e moita xente que di, eso xa non vou comer, mátame. De feito, isto non debería dicilo, pero casi que me molesta. Se é unha persona, se é un raparigo, se é un pequeno, non. Pero se é unha persona maior, unha persona con todo sentido común, con todo tal, que debería tal, e non comeu algo, e di, eu non vou probar, e pon cara de noxo, e mira que eu non pasei fame na vida, moléstame. Pero xa alguén que está acostumado a que lle fan de comer todos os días seguramente, está acostumado a que lle fan o que lle gusta. Adoita ser así. E pasa moitas veces que xente protesta esa xente. E protesta. Non estou falando de ninguén, non poño nomes, en serio. Pero es que podes decir, mira, isto quizáis faltalle un pouco de sal, pero o tema está no xeito de decir as cousas. E ese normalmente sempre lle falta algo. Sí. Toma aí, vai por ti. Non sei como te chamas, pero vai por ti, sei que estás aí. Eu sei, de algún, Sí. Bueno, pois eu agora mesmo non me recordo, estou falando en serio. Eu teño unha pandilla moi agradecida a hora de comer, en serio. Pero cando digo moi agradecida é moito, porque sí que me toca a unha cousa, claro, agradecida cando che fan de comer, case moito, porque así tamén é moito máis fácil, eu creo, máis que sexa agradecida que é moi lista. Se decimos a Iván que o fai todo moi ben, xa non botamos a mau nós que faga todo el. Pero ahora, os fines de semana, calquer historia, tócanos, macho. Mira, estou lembrando ahora unha anécdota boísima. Creo que foi unha das veces que máis rin na miña vida con isto do agradecer o que te cociña. Sí, por favor. Mira, quedamos cun amigo, vaime matar por estar contando. A ver. Un amigo asturiano quedou para facernos unha fabada. Ben. Fabada asturiana. Sí. Que pasa? Que había unha persoa vegana no grupo, entonces con todo a boa intención, fixo unha fabada vegana e unha fabada tradicional, non? Esa fabada vegana pois levaba como carnes veganas, así, asemellando o máis parecido pois a fabadas. Vale. Eu, que son así que non me gusta moito a carne, dixen, eu vou a probar a vegana tamén ca miña compañeira, non? Sí. Porque había bastante cantidade. Vale. A probar a vegana e aquelo sabía mal. Aquelo non había quen o tragara. Eu miraba para a miña compañeira e ela comía pariante. Ela comía pariante. Ela tiraba. E digo, mira, Pablo, chamase Pablo. E digo, isto ten un sabor así como a bis vaporú.
E quedase mirando, digo, quedo aquí de repugnante eu. Digo, porque mira que eu nunca protesto, Porque non mola. E se estás en confianza, ainda bueno, pero se non costa. Sabes que pasa? Que non había quen o tragara, porque podía disimular, pero que aquelo non había quen o tragara. Non atopaba unha excusa para coller da outra fabada. Vale, perfecto. E mira, a miña compañera, ai non, pois a min gústame, está rico. Ela toda agradecida, e claro, lle fixen unha fabada a propósito para ela. Entonces, ela comía pa diante. Bueno, quedou aí, quedei eu do repugnante. Chegamos a nosa casa e tiñamos un grupo de mensaxería donde envían unha foto chegar a casa de 2 follas que parecían casi idénticas. Unha de loureiro e ao lado unha de eucalipto. Bumba! O bispapurú! Botáralle eucalipto a fabada en lugar do loureiro. Bumba! Ollo, piollo. Bueno, pode pasar, pode pasar. E a outra estaba tan agradecida polo xesto de cociñarlle a fabada vegana, o sea, que comeu pa diante a fabada con eucalipto. Mira, pois eso non faría, diría, que pasa? Pois mira, o que dixeches, tío, o Bispapurú estaba ben afiado, o sea, é verdad. Vou subir un pouco o lume aquí. Anda, que non lle caeu vacile durante anos. Mira, a día de hoxe, que isto foi fai anos, aínda yo recordamos, a fabada de eucalipto. Fabada de eucalipto, escoita, ollo. Sabes que eu teño unha receita, non a fixen eu, que é dun chef así tal que facía limóns encurtidos e metíalle unha folliña de eucalipto despois para acabar de encurtilos, pero claro, unha aromática de algo que é moi cítrico, que fermenta e tal. Pero claro, tú pensando que lle metes eucalipto a unha fabada e matas a fabada. Así eu me digo, non me extraña. Eso sí, saliche respirando como unha raíña, Mima, po constipado, non hai ningunha historia mellor que unha boa fabada de eucalipto. Madre mía, estou pensando eu na túa cariña. Dios mío querido, mirad aquí o que estamos a facer. Isto é unha das cousas que me gusta tamén, por certo, que agora seguimos falando, gustoume a historia, Lidia, gustoume ben. Estou pensando en ti, que a túa cara, que máis como eres, que menos mal que non teño problema para dicir as cousas, senón tería que estar comendo eucalipto. É que senón, macho, claro, que é unha complicación. Mira, aquí vamos a poñer a cebola. Estas cousas que estou a facer, vale, é un pouco o meu xeito. A cebola, quero que se poche un pouco con esa carne. E ese aceite que ten un pouquiño máis, porque esa graxa que estou aproveitando tamén dese cabeceiro de lomo, é a que vai acabar de facela fritada realmente. E aquí, imos poñer ese pouquiño de cebola e imos ir pasando despois a carne, vale? Así que esta choiva, como digo eu, de ceboliña fresca vai para aquí, que se empeza a quecer. Vamos a quitarlle este cachiño, vale, que é como o cu da cebola e tiramos pa diante. Perfecto, esa carne, moitas veces, xente que me pregunta, que me fala, se queres, sabes o que pode facer? Darlle unha cruz aos tomates pouco a pouco, así directamente, toma isto. Unha cruceciña para ir metendo. Eu o que vou facer tamén, que teño esta historia aquí, xa que vamos a meter aquí un pouco máis de lume, é tirar aquí, subir un pouco o lume da nosa tixola e facer a carne. A carne, neste caso, poderíase facer nun rustre, que é unha cousa sinxela, que é meter aí a nosa historia, meterlle un pouco de sal, sazonar con pementa, con que queiramos un pouco de pemento en pó, dame un pouco igual. E empezar a comer ou facer un pequeno guiso, que é o que vamos facer hoxe. Así que eu, que xa teño así un pouquiño selada con todas as súas historias, vou ir pasando a esa cebola. E vaise facendo todo xunto. Xa verdes que cousa sinxela, vale? Mirade, vou axudarme tamén con isto. E aquí vou botar un pouquiño máis de aceite, pero vou aproveitar a miña historia para que? Para facer o seguinte, que é botar os pementos. Se me pos os pementos por aí tamén, agradezo. Así xa non teño que moverme, porque moitas veces ahora David debe estar contento, porque antes volvía ao tolo eu. Iba para un lado e para outro, para outro. Ahora, como estás ti aí, móveme un pouco menos. Mira, aquí, un pouquiño máis de aceite, ese aceitiño, e imos a apagar un segundiño porque non acabei con iso. Vale, e aquí, que está a ferver, se te pos aquí a la miña, o que facemos é unha cousa. Mira, poñemos isto por aquí, eu vou poñer estes e vou por un pouco de xeo. E así ti, en 30 segundos xa os quitas. Vale. Pareceche ben? Vale, por eso apaguei a esa historia. Veña, tomate pa aí. Mira, sabes que hai xente que cando ten tomates da casa, sabes que chegan todos á vez? Sí, eso é certo. Moita xente... Conto aí que vou a por xeo, vale? Un segundo. Moita xente deixa de comelos porque pensa que sube o ácido úrico. Ti escoitaches algunha vez eso de que non podes tomar tomate para o ácido úrico? Pois é un mito, é dicir, os tomates non teñen purinas, polo tanto non temos problema para tomar tomates todos os días. E si que temos que ter en conta outras cousas para o ácido úrico, que non son as verduras, non son os tomates. É a cantidade de carne, sobre todo de carne vermella, a proporción do prato de marisco. Non é tanto comer marisco ou non tomalo, sino a proporción do prato, non? Normalmente aquí, cando tomamos marisco. E tomamos con que? Con viño, non? Pois o alcohol, as bebidas azucaradas, todo eso inflúe no ácido úrico
infinitamente máis que o tomate. O sea que tomemos tomates tranquilamente, o que temos que reducir, se temos problemas, crises de gota, pois baixarlle o viño, a cervexa, as bebidas azucaradas e botar menos proporción de carne no prato e máis proporción vegetal. Pero comamos tomates con tranquilidade. Que licuada, viña, eso gustame meu. Encántame, mira, eses tomatiños, eu creo que un segundiño máis e podes quitalo xa, apagar o lume, vale? Non te queimes, ca tal. Eu estou aquí cos pementos para facer pouca historia máis. E xa verás que cousa tan sinxela esta receita e que saborida é. A veces as cousas sinxelas tamén parten a pana, Sí. Moitas veces que elaboramos cousas... Si tes un bo produto... E gústame o... É que hai cociña agora de produto, cociña de autor, que é maravillosa. E nós en Galicia deberíamos empregar bastante esta historia. Carnes boas, hortas boas, mardo bo... Bueno, eu creo que sí que deberíamos facer desas cousas. E xa o facemos, non está chebo. E xete tamén, moita, pero claro... De feito, hai produtos que se estragan cociñando demasiado. Por suposto. O sea, o peixe, por exemplo, para mí un dos alimentos da nosa natureza que me parece que está tal. Vente para aquí cos tomates. Sí, porfa, collos tomates xa. Collos tomates. Sí, sen problema, collos aí, porque aí non fan nada, asustes. Os tomates solos non se pelan. Queres que os pele? Home, logo, a ver se me colles a retranca un pouquichiño, veña. Vamos, exactamente, vas pelándos porque eu vou facer cortar estas historias. E estes dous allos, mirade que teño por aquí, para que non se me vaya facendo as cousas, facemos o seguinte, quito as sementes que teño por aquí, xa teño limpo todo, vou volver a meter un pouco aquí de lume, veña, e isto vamos a darlle unha vareada. Perfecto. Esa auga ya vou a quitar despois, non pasa nada. Esta cebola xa empeza a traballar un pouco con esa carne e aquí o que vou facer é meter tamén un par de alliños para que vaya dando sabor, pero neste caso simplemente teño que machucalos. Fíjate ti que cousa tan sinxela que é meterlle dúas tarrascadas, esta pelpa aquí, e empezan a traballar. Vale, isto así, esos tomates, cará, bules ben. E eu aquí o que vou facer é meter o noso pemento. Pemento que para unha fritada a mí gústame que teña un pouco de talla, é dicir, encántame o pemento frito, en serio, pero encántame. Vai calando. E o sabor que lle dá as patacas, cando frites unhas patacas, botarlle uns pementos. Unha tortilla de pementos, macho. Casi que me gusta a min que chaman paisana en algún lado. Moita xente di, con cebola sen cebola. Eu casi digo, con pemento ou sin pemento, encántame. Con pemento verde. Miña nai facía unha tamén de cenoria. A tortilla? Sí. E de feito, miña nai, cando... Mira, na miña casa facíase moi poucas veces, por tema de engorde, en verdad, por tema de engorde, pataca frita, metida na cabeza, estas historias que se fan moitas veces. E o que se facía, cando se facía unha pataca frita, miña nai, aínda que facía tal, dicía, metemos un pouco de cenoria que vai ser máis sano. Tú sabes o que me gusta a min, os chips de cenoria? Sí, claro. Flípanme, en serio, flípanme. Vale, aquí, lume pequeno, un chisco máis de aceite, non pensemos outra cousa, é unha fritada. Cólleme o viño, que é importante. Eso sí, isto creo que empeza a guisar xa. Se temos despois, precisamos un pouco tal, podemos pillar algo de caldo, podemos pillar tamén algo de auga, dame un pouco igual. Eu subo o lume e aquí viño pa dentro. Aquí hai un cacho de pemento, este vas pa aquí, ti. Onde vas? Veña, eso que se empeza a guisar aí, pouco a pouco. Ese viño vai reducir e vai dar toques. Por certo, un mencía hoxe, con eses toqueciños vos que nos deixa. E isto, como vos dixen, tranquilamente, tacos grandeciños para que se vayan facendo. Porque aquí, se nos facemos... Mira, isto... no forno faise ben e tal, pero cun pouco de tal e un pouco de xeito, sabendo como controlar o lume, os pementos para min son algo que non quero que se me vayan na miña vida. E miña irmá, que me fai moita gracia, non come pemento nunca na vida, come pemento nunca lle gustou, vale? Era con plan, algo que non lle gusta. E agora, sabes, con 39 anos que ten, empecé a dicir, fágome maior, porque ahora xa empeza a gustarlle o pemento de padrón, un pouco, neste non é tan repugnante, bueno, unha auténtica maravilla. Vale, nós acabamos de meter este pemento por aquí, mirade cousa sinxela, e imos facer agora outra cousa, que é cortar esos tomatiños para ir metendo pouco a pouco. Pero sí que é verdad que vou limpar un pouco isto e teño que fritir antes un nada, un chule-chule eses pementos. Sabes que sempre que falamos das verduras que perden no cociñado, falamos, por exemplo, da vitamina C do pemento que perde cociñando. Pois sabes que hai unha peculiaridade no tomate? Que?
o licopeno, que é un antioxidante que ten o Si, tomate, falaste xa del algún día, pois sí. multiplícase co proceso de cociñado. É unha excepción, normalmente sucede o contrario, non? Con certas verduras pérdese co proceso térmico e co tomate multiplícase a capacidade antioxidante do licopeno do tomate, é curioso. Ole, o sea, pois iso que non sabía. Pasamos chiles, porfa. Vamos, outro dato. Temos aquí unha enciclopedia, Mirade, isto, moitas veces, bueno, pues empregamos un pouco de picante. Hai diferentes picantes, desde salsas que podes botar ti ao final se alguén non lle gusta na túa casa. E despois hai unha cousa moi interesante que é abrir ou non abrir un chile, vale? Porque se non o abres, deixa moitísimo menos picante. Entón, neste caso, como eu quero que colla un pouco a esencia, vou meter unha, vale? E outra vou na atravesar. Claro, porque ao final o que pican son as sementes E vai que para ten dentro. dentro. Exactamente. E vai para dentro. E aquí sí que imos traballar un pouquichiño agora, para que se vaya guisando e vaya collendo este cor que tanto nos gusta, vale, e que vaya tamén esa cebola deixando un pouco da súa auga xunto co viño, imos facer isto unha cousa. Agora que está así, despois pegamos unha pequena rustrida con todo xunto, pero agora ímolo tapar. Así que isto voulle poñer unha tapiña un ratiño. Aí, despois volvemos a meter a historia. E aquí, como temos isto no seu sitio, un chisco máis de aceite, vou meter aquí agora sí un pouco de sal, vale? Vamos a empezar a traballar. Recordamos, fritada. Unha cousa é facer un pemento á plancha, outra cousa é tal. Non é fritir, fritada, pero sí que queremos que a lume pequeno se vaya a facer. E eu agora, que teño aquí todo isto medio cocho, isto vou sacar xa, mira, aquí vou empezar cos tomates. Así que ti, sabes que me estou acordando agora que me estabas a dicir o de eucalipto, non é unha cousa que me gusta a min moito a menta. Así, moi sutilmente, nun tzatziki, cun pouco de yogur, un pouco de cogombro e tal, pero despois non quero pensar, non é a que non me gusta a menta, é que non podo pensar, o mojito pode ser, pero non podo pensar unhas fabadas con eucalipto, estremézome. E mira que son atrevido, Dios mío querido. Veña, vamos a cortar estos tomates, a ver como vai a historia. Tomatiños que, mira, Lidia, o que imos facer é darlle uns cadradiños así, e van ir directamente tamén con ese pemento. Vale, e acórdate o que che digo, se o día menos pensado faz unha fritada destas e faz un pouco de máis, deixas isto na neveira un par de días ou 3, vale perfectamente, e faz un bistec non ti, pero ti faz un pouco de pavo e botas nun bocata. Isto, flipa. E que eu son de bocatas. Son de bocatas, sobre todo de fora de bocatas. Non hai cousa que tal. Meu pai, de pequeno, cando eu era pequeno, que ahora que falamos un pouco de todo, facíamos bocatas cando unha tempada que non traballaba pola tarde, traballaba pola mañá, vale? Foi pouco tempo, a verdad. Pero era graciosísimo porque cando empezou a vir polo parque, no Brao, sobre todo, e tal, traemos bocatas que tiñan, acórdome perfectamente, pan, escoita aquí, ollo co bocata do Eladio, pan, levaba un pouco de queixo, levaba chourizo, levaba pavo, levaba xamón serrano, levaba aceitunas e levaba membrillo. Todo xunto. E meus colegas viñan todos a papar no bocata, todos xuntos a papar no bocata. E sabes que facía eu? Poñía os dediños así para que non pasaran máis da conta, que había algún que tiña unha boca que parecía un caimán. Vaya bocatas que facía o Eladio, macho. E nunca lle gustou cociñar, pero os bocatas po fillo metíalle de todo. A miña boa facíame o clásico de margarina con azúcar, non sei se recordas. Sí, máis mítico tamén. Mais mítico que mitiquín. Vale, eso nunca me gustou, esa mezcla. E meu pai era de meter chicha, Era tal, era un tipo aforrador, pero sempre na comida dicía, no, na comida non se aforra. Na comida hai que meterlle o mellor, e collía o chorizo, que collía todo. Bueno, mirade, aquí, eso guisando, vale? Ese tomatiño que estamos a facer, estes tumes, moitas veces, isto é mellor. Mirade unha cousa, isto é moito mellor. Facer isto dentro dun bol, algunha historia, porque senón estes tumes perdémolos. En este caso, mirad unha cousa que é importante, neste caso danos un pouco igual, porque como temos que estamos a facer unha pequena fritada, a verdade que non dá, pero podíamos apañar para despois unha rebanda de pan, inda que non sexa para receita doxe, ou mollar un pouco esta elaboración con ese líquido, pero bueno, ahora xa está. Aquí na tabla. Aquí na táboa, esa táboa está sempre limpo, macho, a táboa está chebo. Así que agora unha cousiña de nada. Pero queda pouco antinxe. Exactamente, unha cousa de nada, deixamos guisar isto, vou recoller un pouco a cociña, limpamos un pouco máis. Ese para de tomates creo que non fai falla nesta elaboración. Fritimos isto 10-15 minutos, xuntamos todo e nun chisquilichasqui vemos como queda. Veña, vamos!
Vamos. Veña, Lidia, aquí ven o momento crítico casi, Temos todo así no punto óptimo para que empecemos a comer. Mira, aquí, no último momento quitamos a tapa e que pasa? Empezamos a rustrir, e que colla lume, vale? Esa cebola empezase como medio tostar, algunha parte como medio acaramelada tamén da carne, eses allos aí postos, e teño, por suposto, a fritada, mirade, aí, ese pemento ben brillante, casi confeitado, non se sabemos se frito ou tal, e aquí apágolle, vale? Isto, como vos dixen, é unha para min, base de cociña, despois dos caldos e cousas destas, ti tes un rustrido destes, e no bocata do meu papá, se lle metes unha historia destes, xa sería o bocata do ceo. Pero aquí, o que imos facer nós é o seguinte, nesa carne, imos empezar a mollar cun chisquiño da nosa fritada, mirade. Unha cousa tan sinxela como isto. Se tiver aquí, eu agora, como se chama, unha tixola, casi mellor para menear, pero eu, que son bastante atrevido, eso vou no deixar. Oxe, para que me quede po bocato de verdad. Así, este pode quedar por aquí, facemos así, e o que fago eu é, cun trebello destes e outro destes, e empezamos a traballar, vale? Mirade, esa historia, moito me gusta o meneo este, moito me gusta a min o meneo, e o show na cociña. Mirade, aquí, agora, lume, como vos dixen, forte, vale? Que este aí, e que se empece a todo ese marronciño que quedou a todo ese queimado da carne tamén, que se vaya como desglasando, como se vaya como limpando coa pouca humidade que nos queda dese tomate. Agora, empezamos a traballar nesto, en 2 minutos témolo listo. Arroz, non sei. Pataca, tampouco. Pan, home, pan, empeza a mollar, xa verás como así. Eso sí, cuidado cando lle metas o trinque co chile, Anda por aí. Bueno, eu avisei. Tanto. Chisquilichansky! E vémonos aí, veña. Hoxe cociñamos fritá con cabeceiro de lombo de porco. Comezamos escaldando os tomates para quitarlles a pel, meténdoos en auga xa fervendo para pasalos a un bol con auga xeo. Mentres cortamos o lombo en taquiños para dourar nunha tarteira cun chisco de aceite. Ao mesmo tempo que rustrimos as ceboliñas noutra tarteira uns minutos para incorporarlle a carne e un par de dentes de allo, cociñando o conxunto para máis tarde engadir un vaso de viño tinto xunto cunhas caienas, guisando todo uns 20 minutos. Por outra banda, na tarteira onde selamos a carne, aproveitamos todos os seus xugos para facer a fritá de pementos cortados en dados grandes xunto co tomate. Coas dúas elaboracións feitas, casamos todos os ingredientes a lume alto un par de minutos, empratando o conxunto para comezar a papar. Vamos, Lidia! Vamos, que temos aquí un platazo e cousa sinxela, ademais, Ti dalle, que eu xa o provei, pero isto non ten outra cousa que unha carne ben rustrida cun pouco de cebola, algo de viño, e esa fritada de pemento e tomate que mete medo. Agora, xunta todo e temos a fritada de solombo de cocho do Estache Bo. Aburiño! Que, como vai isto? Está rico,